Muy estilo Antón. Xa topaches algo que che encaixase, no teu gusto, Antón. Gústache onde estás, moi boas. Ben, gustar non sei se a palabra axeitada. Eu amoso vos o que atopei en Vilanova, que xa vestes antes, creo. Fixádevos, un hórreo que descansa en riba dunha parede. Non me estou equivocando, claro, vos estades pensando, non, Antón, non descansa sobre a parede, descansa sobre un tellado dunha casa. Sí, pero non, porque estivemos facendo unha tarefa de investigación, vale? E entón a pregunta é, o home que construí, home ou homes que construíron este hórreo, entendo que moito da arquitectura non sabían, eh? Entón, sí, moi ben, descansa sobre esta parede, pero que non atopamos o pilar no que descansa a outra pata do hórreo. Ou seja, que dunha capacidade de non sei, enxeñería... pode descansar en tres, non? Descansaría en dous, porque... Decir, aquí dentro hai unha casa, eh? Decir, aquí dentro hai un... Bueno, unha casa non. Sí, hai unha leonera, porque hai un pouco de todo, con permiso de Consuelo, a súa dona, vale, pero... Aquí fan vida os donos da casa, entón estivemos brujoleando por aí abaixo e vimos que non hai pilar para a segunda pata. Pero bueno, vamos por orde. Primeiro, está enriba dunha casa, vale? Eso xa para empezar. E segundo, claro, a contorna, os edificios que rodean a hórreo, cos materiais que están construídos, materiais recentes, novos, pois para min non son os máis axeitados, vale? O hórreo sabe Deus cantos anos ten, porque o pai de Consuelo, cando naceu na casa familiar no ano 1895, o hórreo xa estaba aquí. É así, Consuelo? Sí. Eu creo que fixeron a casa debaixo do hórreo. Non se sabe por que se construiu enriba. Polo que parece, sí. Se o hórreo estaba ali, por construir, sentarnos para arriba. Moi ben. Non tiña máis terreno. E, Consuelo, atención, porque a muller que evade mellor que ninguna as preguntas que lle fago. Mire que lle preguntei se para ela isto era feísmo. E vou non intentar outra vez. E é capaz de responder mil veces de mil xeitos distintos. Vamos a probar. Consuelo, isto é feísmo? Depende para que no mire. Moi ben. Para un sí e para outro no. Moi ben. Moi ben. Veña, vamos a intentar outra vez. Pero, sí, moi ben. Sin ruega galega do Bierzo. Pero, é verdade que os edificios que rodean, pois non son os máis aceitados. Non? Entón, que lle parece a vostedes? Eso é o problema do Concello que actualizou eso. Bueno, claro que non é... Non, eu non lle estou botando a culpa a vostede. Non, así que... Pero vos digo que está vendo... É dicir... Que quedamos nos aquí como reliquia. O sea, nos fomos a reliquia do antigo. Así que... Antón... Porque o resto de hórreos que hai pola zona, xa remato xa, os donos decidiron acabar con eles, tirálos, e, sin embargo, ela resiste co seu hórreo. Dime. Anto, é que estábamos a debatir aquí, o hórreo estaba aí xa nese sitio, pero estaba no chao, construíron esa casa, ese muro, ese alpendre dentro, e subiron o hórreo xa estaba a esa altura e aproveitaron por baixo para ir facendo. Claro. Que foi antes? Construíron primeiro esta casa, que en realidad era unha cuadra, verdade? Sí. E despois foi construído o hórreo. Eso é o que pensamos, porque en realidad non o sabedes. Misterios da vida. Seguiremos que a investigación, vale, compañeros. Tedes alguna pregunta máis? É que hai que chamar a un arquitecto algo, porque isto ten que ter unha explicación de que foi antes. Ou se o hórreo estaba abaixo e deu o golpe un coche e mandou-no para arriba. Pero aí hai algo que non nos cuadra, Quedou sen palabras. Seguid investigando. Sí, aquí hai que... Ou non tiña máis finca para fazer o hórreo, se tiña a casa, tens que fazer o hórreo arriba. Claro. Se adianta, Antón. Un bico moi forte para Madrid... Escoitadesme, sí, un bico moi forte para Madrid de Andrax, de Vilanova, que é unha seguidora do programa e que é, direi no ben, é
Nai de Ana, que traballa no Museo de Valle Inclán e que me axudou a topar a esta muller a historia do Orrio. Así que, como seguidora do noso programa, mandoulle un bico moi grande a María. E, por suposto, a todos vós, que tedes cousas curiosas ao lado das vosas casas, xa sabedes, tedes que enviarnos as vosas fotos e iremos a Talín. Gracias, muy Antón. Pues ahora vaya, vaya espectacular, Nicasio. Esto sí que no viéramos ainda esto. Pero, bueno, o Orrio está fea a posición na que está dando de puñar. Pero feo en sí non é. Orrio bonito. Orrio de pedra, ben chulín. Non ten escaleira, imagino que tendrán. Porque fea... No, de pedra. No, claro. O mellor non tiñan máis finca, que tuveron que facer un morro. O máis feo son os edificios do fondo, esa chapa que se lle pon. Sí, a Uralita, todo eso. Sí, non sei que exactamente, pero... Pero eu penso que esa é a teoría, O de que o Orrio estaba, o mellor antes, sí que tiñan ese cacho de finca... E non había máis sitio. E despois xa non había máis sitio e xa non puxen arriba do tallado. Pois faixe un encima do outro. Faixe un encima do outro. E se ao principio foi unha cuadra, mira, subían un millo para arriba, esfollaban o millo e xa botaban a... Os animaliños. Xa se lle quedaba aí ao lado. Había que mirar no catastro, a ver como sale, como está apuntado. Onde sale o Orrio? Como está apuntado. Teríano que montar peza a peces, non é collelo entre dous así como aquí en el móvil, unha cama. Iso hai no que desmontar todo, facer pedriña a pedriña, e aí quedou ese Orrio de Vilanova.